Que tal, como están? Benvidos. Non hai moito tempo, o Hospital Clínico daba a coñecer o balance de transplantes realizados durante o 2014. 174 eran de RIL e precisamente mañá celebrase o Día Mundial do RIL. Por iso a Asociación Alcer quere saír á rúa con mesas informativas como fixo esta mañá no mesmo Chus para falar de detección, prevención e sobre os coidados destes doentes. Mañá 12 de marzo conmemórase o Día Mundial do RIL. Con motivo desta celebración, a Asociación de Loita contra as Enfermidades do RIL, Alcer, ten programadas distintas actividades encamiñadas a concienciar a poboación sobre o coidado deste órgano. Así, na xornada de mañá haberá unha mesa informativa na Praza do Toural, pero hoxe xa houbo un encontro cos medios de comunicación no Hospital Clínico. O noso obxectivo principal neste momento é mellorar a calidade de vida daqueles pacientes renais. E cando falamos de mellora da calidade de vida, nos referimos tanto daqueles pacientes renais que estén diagnosticados de enfermidade renal, no estadio que sexa, daqueles que estexan en algún tipo de tratamento renal sustitutivo en hemodiálise ou en algún tipo de diálise peritoneal, ou aqueles pacientes que están trasplantados. Neste caso, como a min, que eu estou trasplantado. E curiosamente, estou mañá facendo 10 anos de trasplante. Alfredo é un exemplo da importancia que ten a doazón. No 2014 leváronse a cabo 174 transplantes de RIL en Galicia, o que fixo descender a lista de espera a 314 pacientes. O xerente do Chus quere que a área sanitaria de Santiago siga mellorando nesta faceta. Como en casi todos os órdenes da vida, estamos moderadamente satisfeitos, ¿no? Obviamente estamos satisfeitos por haber conseguido relanzar este programa de trasplante intervivos, pero os nosos obxectivos non están acadados, ni moitísimo menos, e a nosa liña de traballo vai neste sentido, non, de incrementar, de potenciar e de conseguir ampliar este programa mediante a captación de donantes e mediante a execución dos propios trasplantes. Nesta convocatoria de concienciación tamén participou a concelleira de Servizos Sociais e Benestar, que destacou a importancia de ter información. Para informar a xente da necesidade, ao mellor, de algo tan descoñecido como a necesidade de coidar o noso RIL, un órgano vital do que ao mellor somos grandes descoñecedores e quizáis con hábitos saudables somos quen de prever moitas enfermidades. Así que a información poder. Persoas maiores de 60 anos, persoas con hipertensión, diabete, con factores de risco cardiovascular, obesidade e tabaquismo deben ser controladas, pero tamén hai outras recomendacións. Un simple análisis de sangre y de orina en esta población de riesgo en su centro de salud, y eso nos va a permitir, primero, lógicamente, para prevenir el adecuado control de estas enfermedades, de estos factores de riesgo, hay que ver las necesidades del cuerpo, y las necesidades del cuerpo varían de unas personas a otras y depende de qué circunstancias. Se estima que aproximadamente lo que perdemos al día pues es alrededor de 1,5 litros. Ahí se está contemplando pues la orina, lo que se pierde por sudor y por otros líquidos corporales. Eso es lo que tenemos que reponer, pero hay que tener en cuenta situaciones especiales, sudoración importante, situaciones de fiebre y sobre todo una llamada de atención a las personas mayores. Las personas mayores que tienen ese reflejo de la sed más abolido que en las personas jóvenes y que no sienten esa necesidad de sed, sí que tenemos que preocuparnos de suplir esas necesidades diarias. Dende o Chus quixeron destacar a importancia das celebracións como o Día do RIL e o traballo de asociacións como Alcer para concienciar sobre as enfermidades, neste caso as renais. Imos agora ata a Praza do Obradoiro, onde dende hoxe e ata o domingo podemos visitar a exposición Vehículos eléctricos máis enerxías renovables. Trátase dunha mostra que inaugurou esta mañá o alcalde despois de clausurar unhas xornadas sobre mobilidade sostible que tivo lugar no Hostal dos Reis Católicos. O Hostal dos Reis Católicos acolleu hoxe a xornada a mobilidade sostible chega a Galicia, o vehículo eléctrico está aquí, un encontro no que se deron cita grandes empresas como BMW, Iberdrola ou Citroën para falar das vantaxes da introducción deste tipo de coches a nivel medioambiental, enerxético e económico. O alcalde foi o encargado de clausurar a xornada para logo percorrer os distintos stand que estarán na Praza do Obradoiro ata o luns. Agustín Hernández amosou o compromiso do Concello con este tipo de enerxía alternativa. Nós temos unha estrategia
que vai na liña do que marca a Unión Europea para o período 14-20 de fondos europeos, unha estrategia de desenvolvemento intelixente, de sostibilidade. Precisamente hoxe tivemos unha xuntanza a nivel de todo o equipo directivo do Concello para concretar esa estrategia, e dentro desa estrategia está, por exemplo, que asinamos fai uns días ao respecto da millora da eficiencia enerxética da Avenida Xoán 23, ou, por exemplo, a celebración desta xornada onde as empresas poden trasladar os avances ao respecto da mobilidade eléctrica, que é unha mobilidade que pode ter unha aplicación no Concello, no casco histórico, permite diminuir a emisión de gases de efecto invernadoiro. Neste senso, o rexedor explicou que na revisión do Plan Especial do Casco Histórico terase en conta a eficiencia enerxética e como aplicala en materia de mobilidade. O obxectivo final será que a Zona Vella sexa un conxunto monumental eficiente, intelixente e cun mellor servizo, tanto os seus cidadáns como os seus turistas. Agustín Hernández dixo, ademais, que o Concello participa de forma activa na difusión de contidos e colabora no desenvolvemento destes actos, ca convicción de que se contribúe a impulsar un sector integrado na nosa economía. Por certo, que o alcalde falou hoxe do Comité de Rutas, ese órgano creado para coordinar os aeroportos galegos e que leva un ano sen reunirse. Este feito achacou Agustín Hernández a unha decisión de AENA e do Ministerio de Fomento. Esa é unha decisión do Ministerio de Fomento, en todo caso, nas reunións que tiveron lugar, a AENA e o Ministerio fixo un traballo, esa é o guión que sigue o Concello de Santiago. Santiago, como aeroporto central, debe concentrar os tráficos internacionais, e nesa liña o Concello de Santiago está traballando. E así as cousas, os socialistas van presentar ao próximo pleno un plan de competitividade para o sector industrial. O PSOE cree que hai que poñer en marcha 3 medidas para atraer empresas a Compostela. Esas medidas serían rebaixar o prezo do solo, poñer en marcha plans de financiamento e tamén un plan de comunicación. Dende que se inauguraran os polígonos da Sionlla e Costa Bella foron poucas as empresas que decidiron instalarse neles. É por iso que o PSOE considera indispensable poñer en marcha un plan de competitividade do sector industrial. Así, os socialistas van presentar este proxecto pleno, no que piden que o Concello asine un convenio co Instituto Galego de Vivenda e Solo e co IGAPE, co obxectivo de poñer en marcha medidas para revitalizar o sector e atraer empresas. Unha das propostas do PSOE pasa por baixar o prezo do solo, o máis alto de Galicia, segundo Paco Reyes. As dificultades de competitividade do solo industrial de Santiago co resto de Galicia obviamente se teñen incrementado. Unha comparativa é que o solo industrial en Lugo neste momento está entre 47 e 63 euros por metro cuadrado, en Santiago estaba en 190 e 205 euros metro cuadrado, clarísimamente fora do mercado, e agora mesmo que a rebaixa está en 140 euros metro cuadrado e competimos con cidades como Lugo que costa 47 euros metro cuadrado. Outra das medidas que propón o PSOE no seu plan pasa por mellorar o acceso á venda e aluguer destas parcelas a través de fórmulas de financiamento. Por último, os socialistas propoñen sacar adiante un plan de comunicación para dar a coñecer esta oferta de solo. E con motivo do Ano Internacional do Solo, o Consello Superior de Investigacións Científicas e o Concello veñen de apoiar a reedición do cómic Vivir no Solo. Trátase dunha iniciativa do Consello da Cultura Galega coa que queren achegar aos máis novos cultura científica e de maneira amena. Achegar os nenos á necesidade de protexer o solo fronte a unha urbanización agresiva e sen planificar e a importancia do chan nas nosas vidas. Ese é o obxectivo conxunto do Consello Superior de Investigacións Científicas e o Concello, que con motivo do Ano Internacional do Solo veñen de reeditar un cómic do ano 2000 auspiciado polo Consello da Cultura Galega. A publicación agora engade novos contidos, tanto en galego como en castelán. Aínda que o solo non é visible, non é notorio, é fundamental. Entón, facerlle chegar aos nenos esa importancia que ten o solo. Despois, o resto do cómic era, de alguma maneira, ver cales son os problemas que teñen os solos, os problemas de conservación dos solos. Na edición en galego, fíxose fincapé sobre todo nos problemas que había en Galicia. Problemas de ocupación do solo polo urbanismo, problemas de erosión do solo polos incendios forestais, problemas dos praguicidas,
problemas dos fertilizantes, etc. etc. A tirada en castelán será de 6.000 exemplares que se sumarán aos 2.000 da versión en galego para a súa distribución en centros de ensino e bibliotecas da que se encargará o Concello. Segundo Edil de Cultura, o obxectivo do goberno local ten que ser valorizar o solo e concienciar os cidadáns. Santiago conta cunha grande extensión rural, un rural que ás veces queda postergado na monumentalidade da cidade, pero que soporta parte da actividade económica deste concello. Por iso, valorizar o noso rural é unha tarefa tamén importante a desenvolver e iniciativas como a que hoxe presentamos serven para concienciar da importancia do noso contorno, xa que manter un solo saudable e propiciar un uso sustentable do mesmo debe ser un dos nosos obxectivos. O cómic ten 20 páxinas e 60 viñetas e foi obra de María Pilar Jiménez Alixandre e o estudio Tarangaño. A publicación contou co asesoramento de María Teresa Barral e Francisco Díaz Fierros. Máis cousas, o Concello de Melide vai organizar unha gran gala musical solidaria na que o protagonista vai ser o coñecido grupo Combo Dominicano. A proposta foi presentada esta mañá na Cidade da Cultura. A Asociación de Hostalaría Melide Móvese organiza en colaboración coa Fundación Amigos de Galicia, Cáritas de Melide, o Concello Melidense e a Orquestra Combo Dominicano, ademais de distintas casas comerciais, esta segunda gala musical benéfica Combo Solidario. O concerto terá lugar no Pazo de Congresos de Melide o xoves 21 de maio a partir das 10 da noite. Para poder asistir ao evento, a consigna é facer entrega dunha bolsa de alimentos, preferiblemente leite e aceite, que xestionarán a Fundación Amigos de Galicia e Cáritas de Melide. As casas comerciais que queiran colaborar coa iniciativa solidaria aínda están a tempo de facelo, contactando directamente coa Fundación Amigos de Galicia. Non se trata só de recaudar alimentos, que é moi importante, sino de concienciar a xente, de que todos os sectores nos fagamos partícipes dunha sociedade xusta e dunha sociedade sa. E o xeito de facelo, pois, é concienciar. O Combo é unha orquesta que está de moda entre moita xente, pero sobre todo entre os máis xóvenes. E temos a obriga dende as institucións, dende os empresarios, dende as orquestras, de propiciar un ocio sano e un ocio solidario. E a maneira de facelo, pois, en vez de recaudar cartos, é recaudar alimentos. En clave cultural contámoslles que a adaptación cinematográfica da obra de Blanco Amor a Esmorga é a gran favorita dos premios Mestre Mateo, cuxas candidaturas se deron a coñecer onte no Auditorio Abanca. Este filme acapara 16 nominacións, seguida por Los Fenómenos de Alfonso Zarauza, que opta a 11 dos galardóns. A Academia Galega do Audiovisual celebrará a gala de entrega destes premios o vindeiro 11 de abril na Coruña. En total participaron 111 traballos. O actor vigués Antonio Durán Morris está nominado por partida dobre como actor protagonista pola Esmorga e na categoría de mellor interpretación masculina de reparto pola miniserie Códice. A serie Pazo de Familia opta a 3 galardóns, entre eles o da mellor serie. E damos xa paso a algunhas propostas culturais que, como saben, lles recollemos na nosa axenda. Xa viron que hoxe marchou o sol, imos coñecer como estarán os vindeiros días no que o tempo se refire. A información achéganola Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle
a información do tempo. Mañá xoves comezaremos a xornada con ceos con nubes de tipo alto e a partir do mediodía chegarán as nubes baixas. Nas derradeiras horas poderían deixar chuvias. As temperaturas mínimas serán algo máis altas que nas xornadas anteriores, pero as máximas baixarán lixeiramente. Os ventos soprarán de compoñente sur durante o día. O venres teremos aínda durante a mañá algúns intervalos de nubes baixas. A medida que avance a xornada, os ceos irán quedando pouco nubrados ou despexados. As temperaturas descenderán, sendo a baixada máis notoria no leste da comunidade. Os ventos soprarán do nordés. O sábado predominarán os intervalos de nubes de tipo medio que irán desaparecendo ata quedar os ceos despexados. As temperaturas non terán cambios ou baixarán lixeiramente. Os ventos soprarán do nordés frouxos con intervalos moderados. Mañá xoves teremos en Santiago unha mañá con ceos despexados e algunha brétema que dará paso a ceos máis cubertos e posibilidade de chuvias pola noite. As temperaturas mínimas mantéñense e as máximas baixarán ata os 14 graus. O venres amenceremos con algunhas nubes que darán paso a ceos despexados. As mínimas continuarán sen cambios e as máximas subirán lixeiramente. O sábado estará marcado pola estabilidade. Teremos algunha nube pola mañá para logo quedar os ceos despexados. As temperaturas baixarán lixeiramente cunha mínima de 4 graus e unha máxima de 13. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. E con isto rematamos por hoxe o noso espazo de novas. A continuación volvemos no preguntoiro para conversar nesta ocasión co voceiro do PSOE compostelán, con Paco Reyes. Volvemos agora, graciñas por atendernos.